Hola, ¿qué tal? Estamos aquí con Alberto de Inclusión on Tracks. Nos va a contar un poquito de, bueno, de esta iniciativa que tuvo, que queremos conocerte y saber más. En gallego, por favor. Vale, gracias. Hola, buenas. Esta iniciativa xurde porque eu en 2020 empecé a correr e nunca me dera conta do diferente que é o motociclismo para unha persona con discapacidade. Tuve que empezar a recopilar información sobre como adaptar a moto e sobre todo sobre como adaptar o meu estilo de pilotaje para ir o máis rápido posible pero con unha discapacidade. Eu, como non quería que nadie pasase o que eu pasei, porque eu tuve un ensayo error, eso que quere decir, como dixen antes, moitas caídas. E ademais, tuvemos que salir de Galicia para poder correr, e bueno, a raíz de 2021 empezou a reunir un grupo de xente que con discapacidade, sempre toda concienciada con un do motor e a discapacidade, e nos creamos un grupo de WhatsApp, que se chama Pilotos Capacitados Galicia. Pero en 2025 dou un paso máis. Quero crear o equipo Inclusión on Track para fomentar pilotos con discapacidade, pero tamén xente que este en boxes e todo o mundo que teña discapacidade ou que este concienciado por ela. O máis importante que teñen que entender é que todo o mundo pode facer as cousas, só que ten que adaptalas. O importante aquí é disfrutar.